Pois moitas gracias pola introducción que nos fixo o Carlos Villanueva. Imos tomar retomar un par de fíos que deixou abertos dos coros que nos vai valer, que é un punto en común que teñen os dous autores dos que vamos falar, que van ser Carlos Lope García Picos, que o compositor polo que estamos hoxe aquí principalmente, con perdón de Mike Tegui, a razón do seu centenario do seu nacemento, e escollimos a Mike Tegui porque tiñan moitos puntos de conexión os dous, García Picos e Mike Tegui, aínda que Mike Tegui é arxentino de raíces españolas galegas, pero imos a ir vendo pouco a pouco nesta hora que temos por diante moitos puntos, moitos nexos comuns, ideolóxicos, compositivos, o mellor non tanto, xa veremos, temos aí un punto dedicado a linguaxes compositivas, pero en varias cousiñas, máis das que pensamos ao principio, cando empezamos a traballar os tres, sabíamos que tían cousas en común, pero a verdade é que atopamos aínda máis. Bueno, antes de irme polas ramas, vou empezar a presentar os meus compañeiros, Javier Ares, que xa o escritamos antes, pero bueno, unha pequena resena da súa actividade na de Ourense, no 1979, comezou os estudios de piano no Conservatorio de Betanzos, hai tamén outro nexo con García Picos, imos ver, e continuou posteriormente os estudios de piano no Conservatorio da Coruña, baixo a dirección de Natalia Lamas. Ao longo dos seus estudios obtivo varias matrículas de honra, así como mención de honra, fin de grado medio e mención de superior. Realizou cursos de perfeccionamento pianísticos con profesores como Mariana Burkova ou Josué Colom, entre outros, e de música de cámara con Luis Rego. Posteriormente ampliou os seus estudios no Centro Superior de Ensinanza Catalina Busca con outros mestres como o pianista Alexander Candelaki. Tamén desenrolou unha ampla actividade no campo da música de cámara con diversas formacións como con agrupacións de evento, Ensemble Poulenc, o Trio Caronium, Ensemble Riola, Hércules Brass, tamén dúos con tubistas como Rex Martin, flautistas como Hervé Autier, etc. Forma un dúo estable, o dúo Escaramuix, co outro profesor do Conservatorio da Coruña, Jorge Briones, outro pianista, e co que fixo varias estrelas de compositores galegos dende o ano 2010, galegos contemporáneos, con grabacións registradas pola Radio Galega, e empezou a súa labor docente no 2001 no Conservatorio Superior de Música de Vigo, e actualmente está no Superior de Coruña, é catedrático no dito centro, e tamén fixo o programa de doutoramento na música na España contemporánea. Obtivo o DEA coa publicación do catálogo de García Picos, do autor que nos trae hoxe ata aquí, e posteriormente obtén tamén o título de doutor pola Universidade de Santiago con sobresaliente cum laude pola monografía titulada Carlos López de García Picos, Música a orillas do Atlántico, que foi esa tese deu lugar a un libro no ano 2016. Xa vou acabando, o membro da Irmandade da Música Galega, que é un grupo cívico cooperativo no que confluen profesionais da música, investigadores, colaboradores e colectivos que se reúnen coa finalidade de traballar na posta en valor, preservación, divulgación e dinamización da música patrimonial galega. E, por último, membro do Grupo Organistum, que somos os tres membros, xa vou enlazando con María, tamén Carlos Villanueva e Joan Trillo, hoxe todos aquí presentes, somos membros do Grupo Organistum da Universidade de Santiago, e aí estamos investigando o que podemos. Dou paso agora a contar un pouco de María e xa nos metemos en materia. É doutora en Historia da Arte e Musicología por Universidade de Oviedo, unha institución que lle otorga o Premio Extraordinario de Doutoramento coa súa tese doutoral titulada El compositor Isidro Meiztegui en el cine e a música española, migraciones, modernización e identidad, que foi dirixida polo doutor Julio Ogas. Asimesmo, ten o máster en Patrimonio Musical por Universidade de Oviedo, bueno, mixto con a Universidade de Granada de Andalucía, licenciada en Historia de Ciencias da Música por Oviedo, diplomada en Magisterio por a Universidade de Santiago, e tamén ten o título profesional de Música na especialidade de Piano no Conservatorio Xoán Montes de Lugo. Na actualidade é membro de Comisións de Traballo de Música e Estudios Americanos e Análisis Musical da Sociedade Española de Musicología, ademais de formar parte en dous proxectos de investigación, un na Universidade de Oviedo e outro connosco aquí na Universidade de Santiago de Compostela. A súa linha de investigación céntrase no estudo dos intercambios musicais entre Argentina e España no ámbito da música académica e cinematográfica do século XX. Este aspecto leva a formar parte do comité organizador do 2º Congreso Internacional MUSAM
e a participar como relatora en diversos congresos en España, Alemania, Portugal, Brasil ou Argentina. En este presente ano no que estamos, saíra publicado o seu libro, La música de Isidro Maiztegui Pereiro, en el contexto hispano-argentino, Migración, cine e sonidos de identidade. De igual modo, publicou en revistas e publicacións nacionais e internacionais, como, por exemplo, Resonancias ou a revista Argentina de Musicología. Ou participou en distintos libros colectivos, como Diálogos Cinematográficos en España e Argentina, Ollando ao Mar, Música Civil e Literatura na Galicia Atlántica, e Música e Construcción de Identidades Poéticas, Diálogos e Utopías en Latinoamérica e España, entre outras. E agora vamos dar paso ao que estamos hoxe aquí. Supoño que moitos dos que estamos coñecemos estas dúas figuras, outros non, son tamén os que están en casa, que nos están seguindo por streaming ou que o verán en diferido, en grabación na web. Imos dar unhas pinceladas a estes dous autores, un breve currículum. Empezaremos o que temos aquí na esquerda, a Carlos García Picos, como vemos aí nas diapositivas, nace un ano 1922, pois hoxe non este ano, o centenario do seu nacemento, deixou nos no ano 2009. Fillo de Manuela García Belón e de José Antonio López Picos, naceu en Betanzos, o 19 de outubro, pois o dicía antes Rosario Álvarez, que a data do centenario era un pouco lonxana, pero hoxe o pisto de tazo de saída de todo este ano de actividades. De segundo apelido, chamaramos algunha atención ese guión que hai por aí, o segundo apelido do seu pai procede o Picos ese, que a partir de 1988, xa nos últimos, bueno, últimos non, 20 anos da súa vida, engade para dar lugar ao nome artístico co que firma gran parte da súa obra, Carlos López García Picos. Foi seu pai que o iniciou nos métodos nos estudios musicais, enfocados nun primeiro momento no clarinete e relacionados co traballo do seu pai na banda municipal de Betanzos, ou coa participación de ambos en Murgas. Un punto que veremos en común entre estes dous autores, a Guerra Civil, tivo que exiliarse, seu pai marchou primeiro, fuxiu para Bos Aires, onde reuniuse posteriormente toda a familia en sucesivas viaxes. Este acontecemento, as desgarradoras situacións que viviu no Betanceiro barrio da Magdalena, onde existía un campo de concentración, marcaron profundamente a súa trayectoria vital. Resumindo un pouco, no ano 40 foi cando marchou, que tiña 18 anos, se non fallan as contas, máis ou menos. Estivo en Bos Aires moitos anos, fixo aí un pequeno impas que marchou a estudiar, como nos comentou Carlos antes, marchou a París. Casouse nese mesmo ano, no 54, pouco tempo despois, no 56, estreou un ballet, La farsa da búsqueda, que foi escrito en colaboración con un compañero de estudios, Emilio Terraza. Tocouse esta obra no Teatro Colón de Bos Aires, que todos coñecemos, ainda que non o pisásemos, é máis coñecido, con Mauricio Kegel, como director, coa compañía Renate Scotelius, ao cargo da coreografía. Foi tal o éxito desta obra que lle valeu o gañar unha beca da Embaixada Cultural de Francia na capital arxentina. Tivo un pequeno problema, que non tiña diñeiro, gañou a beca, pero había que pagar a viaxe ata lá, ata París. Aquí vemos outro punto en común que terán estes dous autores tamén. Temos noticias de que Eduardo Blanco Amor realizou unha colecta para axudarlle a pagar a viaxe á capital francesa. Outras figuras da intelectualidade galega no exilio, como foron Luis Seoane, punto moi importante que trataremos tamén con Maiztegui, ese entorno de Luis Seoane, esos persoeiros da galeguidade, do exilio, etc., etc., en Bos Aires, pois xente como Luis Seoane tamén mostran o seu apoio dende a revista Galicia Emigrante a prometedora figura da creación musical que emerxe do ambiente das colectividades galegas en Bos Aires. Na capital francesa asistiu a clases con Darius Milhaud, Antonio Gauguin, no Conservatorio Nacional de París e na Escola Cantorum tamén, onde contactou con Messiaen ou Dutillet, entre outros compositores. Voltou outra vez de París para Bos Aires e tivo esa segunda etapa en Bos Aires do ano 1964 ou 84, máis ou menos, outros 20 anos, onde, punto importante, dixo Coros Rumorosos, punto común destes dos autores, onde compartiu a responsabilidade da dirección con Isidro Maiztegui no coro do Centro Galego Bos Aires tamén. Voltou despois, voltou para Betanzos no ano 84. Foron anos moi prolíficos, iremos comentando, en canto a obra, en canto a composición. Un pequeno toque foi o seu estilo de vanguardista, un pouco na línea esta que mencionaba o doutor Villanueva, de Baligai, de esa nova música que debía ser,
esa dicotomía que tamén mencionou Villanueva de dirixías es coros, que é algo máis tradicional. O sea, esta vez había de manteño o tradicionalismo cos coros, pero a miña música vai pola outra linguaxe que veremos e poderemos escoitar, porque tamén, como dicía antes, era importante a música, temos que escoitala, por moito que falemos de ela. Hoxe traeremos un par de cortes sonoros e temos o concerto final a cargo de Javier B. de Teresa. E, moi importante, no ano 87, xa en Galicia, como dixemos xa leva un par de anos, foi membro fundador da Asociación Galega de Compositores e tamén foi membro fundador da Confederación Española de Asociacións de Compositores Sinfónicos. E vamos a dar unhas pinceladiñas tamén de Isidro Meiztegui e xa nos metemos en faena. Naceu no ano 1905, como podemos ver aquí, en Gualeguai, e morreu, deixounos en Mar de Plata no ano 96. Como situar xentino, como dixen, descendentes de emigrantes españóis, a súa nai era galega e o pai era vasco, e desenvolveu unha extensa actividade musical entre Arxentina e España. Así podemoslo considerar como unha das figuras máis relevantes da composición musical do século XX nos dous países, debido a súa producción musical que abarca música de cine, de teatro e música de concerto. Comezou os estudios musicais no Conservatorio da súa cidade natal no 1930 e ingresou no Conservatorio de Música de Bos Aires. Na década dos anos 30 ocupou diferentes cargos no panorama musical bonaerense, entre os que sobresaen Maestro Instituto do Teatro Colón, membro da Comisión de Folclore e Discoteca do Ministerio de Xustiza e Instrucción Pública. Na década dos anos 30 tamén comeza a súa andadura no mundo das películas, no mundo cinematográfico, e o cal desenrolou tanto en Arxentina como en España. Nesta época tamén empezou a vincularse con España, formando parte dos intelectuais do seu país que se relacionaron con o movemento republicano e posteriormente con intelectuais españoles e galeguistas exiliados en Arxentina. Terceiro ou cuarto, se perden a conta, punto en común que teñen estes dous autores que iremos vendo despois. Despois dun período de gran actividade profesional e cultura en Arxentina, no ano 52 chega a España, co objetivo de coñecer o lugar de orixe dos seus antepasados. E no ano 54 surdiulle a oportunidade de compoñer música para unha película, Viento del Norte, de Antonio Monplet, e decide asentarse en Madrid por uns cuantos anos. Aquí fixo moita música para distintas películas, para directores de cine español como Bardem ou Forqué, entre outros, e paralelamente, neste período, tamén puxose en contacto cos intelectuais galeguistas que permanecerán en España tras a Guerra Civil, como Díaz Pardo, outro punto común, Fernández de Riego, etc., e cos músicos españois que participan nas actividades da Aula de Música do Ateneo de Madrid. A finais do ano 69, voltou a Arxentina, deixou España, e no ano seguinte foi nomeado profesor de Educación Sinfónica do Instituto Profesional de Arte Lírico da Secretaría de Cultura de Bos Aires. Entre os anos 73 e 78 ocupou o posto de director organizador do Arquivo Musical do Teatro Colón de Bos Aires e volveuse a vincular e retirarse na cidade de Mar de Plata, onde continuou compoñendo música ata que nos deixou no ano 96. Xa nos hemos situado un pouquiño dos dous, xa fundando aí pistas do que vamos ter en común, verdade? E eu creo que, despois de tanto que falei eu, que vos parece, que falen os compositores. Temos a sorte de que vamos a empezar, conseguiu María, unha grabación que fixe un pequeno corte de Meiztegui. A min, polo menos, a min encántame poder escoitar as verbas dos compositores, ademais da súa música, moitísimas veces, polo menos, vamos, que fale o compositor. Imos empezar por Meiztegui, un pequeno vídeo de dous minutinhos, vale? También coros gallegos, tuve oportunidad de conocer el folclore gallego y recuerdo que estando en Madrid, en mi época europea, compuse una cantata sobre el sujeto, la leyenda de Macías el Enamorado, que acaba de tener el premio nacional, es decir, una revisión y una recomposición de la obra que se estrenó en el Colón en el 84, y el premio corresponde al periodo 83-86, que es
como una moderación de una de un resultado de una obra, no digamos distinta, pero sí sobre la base de lo que había realizado antes. Y en Santiago de Compostela, en el año 64, también se realizaron varios números de mi cantata del Macías, preparado por esta cantante Conchita Badía, excelente soprano que vivió entre nosotros varios años con motivo de la época de la Guerra Civil Española. Conchita Badía, una soprano extraordinaria, gran persona, de una simpatía arrolladora y cantante y alumna de Granados, preparó los números acompañada al piano por Carlos Manso, nuestro músico, pianista y pintor argentino, gran personalidad y gran amigo. Se prepararon varios músicos y me recuerdo que fue asistieron al concierto, digamos, personalidades como Guillén, Jorge Guillén, el español, Dieste, otro gran escritor gallego, Díaz Pardo, también pintor gallego, en fin, que tuve la suerte de estar rodeado de grandes personalidades. Pois aquí temos o propio compositor explicando ele. Aquí vemos un par de puntos que nos vayan a dar paso, dar pé a empezar. Por exemplo, fálanos dos coros, galegos en Bos Aires, fálanos de a súa relación cos persoeiros, escuitábamos agora que mencionaba en Música en Compostela, que ao tocaron certos fragmentos de sete fragmentos, creo que eran demasiado enamorado, a relación con Dieste con Díaz Pardo. Verdade, empezamos cos coros, sí, eu creo. Efectivamente, bueno, a figura de Isidro Maiztegui, a diferencia da de Javier, estamos falando dun músico que naceu en Argentina, que veu a España e que retornou a Argentina, un viaxe de volta, contraria de García Picos, pero que ten unha gran vinculación con Galicia ao longo da toda a súa vida. O punto de partida desta vinculación con Galicia ten lugar nesos centros que tamén mencionou Carlos, esos centros microterritoriales e macroterritoriales que existían en Bos Aires, non? Que, como sabemos, era un centro onde se realizaba unha labor sociocultural a través da organización de actos, de concertos, de grupos corais como os que temos nas imaxes, e dende as cales se codificaron unha serie de repertorios identitarios que eran representativos desa migración galega en Argentina. Maiztegui entra en contacto con estos coros no ano 36 e ese contacto fai no a partir dun proxecto cinematográfico. No ano 36 chega Xosé Suárez, un director de cine fotógrafo a Argentina, e acaba de rodar un documental que se titulaba Mariñeiros, que era un documental que empezou a rodar en Galicia e que, con motivo do seu exilio, continuou rodando en Argentina, e encargoulle precisamente a Maiztegui a composición dunha música galega para a banda sonora musical dese documental. Aí Maiztegui contacta cas agrupacións corais, en concreto cun coro que se chamaba Lembranzas dun Trello, e co coro dos Rumorosos, entón empeza esa vinculación, o seu coñecemento da música galega, do repertorio popular galego, que, como veremos tamén máis adiante, será un punto importante de inspiración para as súas composicións, para a súa música de concerto. Empeza por, creemos, que no coro Lembranzas dun Trello, pero tamén esa década dos anos 30 vincúlase cos coros dos Rumorosos. É un dos primeiros directores que dirixe a coral dos Rumorosos, unha coral creada e fundada no ano 33 e que tamén por iniciativa do músico galego Preto Marcos
é que no cal se vincula máis ou menos ata a década dos 40, no que Maiztegui fai como unha pequena paréntesis na súa, no seu desenvolvemento profesional en Buenos Aires para trasladarse á cidade de Mendoza, en Argentina. Entón, é justamente neste ano 40, máis ou menos, onde toma de relevo García Picos como director desta... Como director todavía non, bueno, como director intégrase no coro, porque o que fai en canto chega a Buenos Aires é buscar música. Primeiro, hai unha foto fantástica tocando o clarinete, foron os seus últimos anos como clarinetista, e aparece nunha murga, todos, por suposto, vestidos convenientemente, como se debe, non? E no Coros Rumorosos aparece como corista, Probablemente, xa en canto chegou, temos datos a partir do ano 47 aproximadamente. E no 49, cando temos o primeiro dato con García Picos como director. Ata ese momento, eu creo que foi o único que hubo en medio de José Coralini, un personaxe tamén moi, moi interesante, que, creo recordar, falo de memoria, que tampouco era de ascendencia galega, pero que tiña unha gran vinculación con Galicia e con todos estos centros. E que, ademais, enlazaba, as ideas xa estaban aí, non? Enlazaba un pouco con esa reivindicación que falaba Carlos Villanova antes, de buscar novas facetas, non? De abandonar un pouco ese tradicionalismo. Hai unha entrevista de José Coralini na que fala moi duramente do papel dos coros naquel momento. Fala do papel dos coros como fin de festa, como simplemente un recurso para repetir as mesmas cancións, o mesmo himno, unha e outra vez. El quería xa, José Coralini xa fala, de buscar outra función. Bueno, probablemente non se chegou a desenvolver ese desexo, non? Bueno, José Coralini conecta entonces esas dúas figuras na dirección e a partir do 49 recíbese a García Picos con moita alegría, non? Hai un artigo publicado nunha revista en Buenos Aires que titúlase "É un rapaz de Betanzos, o novo director da coral do Centro Betanzos os Rumorosos". Por fin tiñan a un galego nacido na terra ali dirixindo, non? Claro, isto todo que vemos, a min polo menos, costoume moito entendelo ata que viaxas alí, escoitas unha gaita en Buenos Aires ou escoitas un coro con cantando cancións galegas en Buenos Aires, claro. Para eles era unha grande emoción, non? E hai algo que se recollía tamén cando despois Luis Joane publica un artigo con ese gran éxito que supuso La farsa de la búsqueda, non? Eran as esperanzas de ter alguén na composición nese territorio tan inhóspito que era a emigración por motivos políticos ou por motivos económicos. No caso de García Picos podemos decir que era máis por motivos políticos, aínda que él non foi perseguido, o seu pai sí que tivo que escapar rápidamente a través de Lisboa porque tiña serias sospeitas de que iba a ser executado. Pero, como dicía, non había unha figura da composición. Entonces agarráronse a García Picos coas súas primeiras obras, con moi pouquiñas obras, xa o querían como un referente. É moi curioso, iso. Eu non sei se haberá xa un contacto entre eles neses anos. É probable que en algún momento se producise. Porque donde temos o contacto é despois cando se funda o coro do Centro Galego de Buenos Aires, que é tamén algo moi curioso. Que ese coro non chega ata o ano 73, non? Efectivamente. Como un pouco adiantou Marieta, Maiztegui pasou esos primeiros anos da súa vida en Argentina, onde naceu, nos anos 50 veu a España, ata o 69, que decide regresar. Decide regresar no ano 69, eu creo que tamén en parte motivado, porque a súa trayectoria como compositor de música de cine en España veuse como un pouco cara abaixo, non? Empezou a disminuir os seus proxectos, entonces decide voltar a súa terra de orixe. Entonces aí é cando volve a vincularse ca colectividade, volvemos ter esta conexión con García Picos, ca creación no ano 73 dese coro vinculador así ao Centro Galego de Buenos Aires. Ese Centro Galego de Buenos Aires fundase en maio do... Bueno, é en maio do 74 concretamente, e aquí hai unha pequena, bueno, unha pequena polémica, datos aí, que hai diferentes versións de como estos dous músicos chegan á dirección desta coral. E tamén
ainda hai algún interrogante acerca de cales foron os anos exactos nos que estuvo un músico Maiztegui ou García Picos ao frente deste coro. Non temos unha información exacta, pero sí que sabemos que dende a creación do coro ata o ano 75-76, máis ou menos, foi cando Maiztegui estivo vinculada a esta agrupación coral, porque xustamente estes anos coinciden coa decisión de Maiztegui tamén de retirarse nos últimos 20 anos da súa vida á cidade de Mar del Plata. Maiztegui deixa a Bos Aires e vai ser para Mar del Plata, co cal esa vinculación co coro vai se perdendo e aí sí que xa se produce un relevo, por así decirlo. Claro, esas versións que encontramos contrastadas entre cando dirixiu un, cando dirixiu outro, pois, bueno, Javier... Sí, sí, a ver, atopamos dúas cartas que nos falan un pouco, que nos permiten un pouco intuir, non? Porque non hai libros, non hai rexistros, ou polo menos non os atopamos, non? Ou tamén o propio García Picos nunha entrevista contesta, non? Sobre unha pregunta sobre a colectividade galega, toda esa actividade musical, e di, por suposto, con Isidro Maiztegui, precisamente fundamos por aqueles anos a Coral Polifónica do Centro Galego de Buenos Aires. Estivemos os dous moito tempo, e cando el marchou, continuou eu sorríome porque di moito tempo, eu creo que non se acorda, se fundou no 73, e no 75, xa hai, en 75-76, hai dúas cartas, dúas postais, aparte, precisamente, moi bonitas, de Mar del Plata, nas que primeiro fala un pouco como se todavía estivese Maiztegui ali, e na segunda xa fala como se fora de visita, pois entendemos que no 76 Maiztegui xa estaba totalmente, probablemente ti terás máis datos de cando se produxo ese establecemento definitivo en Mar del Plata, pero xa non estaba, non? Pois estarían tres anos, codirixindo entre os dous, elevando adiante un proxecto que dicía que era curioso, non? Porque o Centro Galego era a entidade máis grande que había ali en Bos Aires, non? Sen embargo, coros había moitísimos, e un grande non o tiveron hasta este momento. Eso sí, a partir de aí, ese coro mantivo unha certa actividade. Sí, ese sería como o coro máis relevante vinculado ao Centro Galego, que ten esos anos como centrais da súa actividade, pero sí que é certo que Maiztegui vinculouse tamén con outra coral anos antes, retornamos aos anos do 40 ou 52, máis ou menos que cando chega Maiztegui a España, que sería a coral Terranosa, do Centro Ourensano de Bos Aires, que ese sí que tamén é unha das corales que existía en Bos Aires nesa época, que desenvolveu unha importante labor de difusión da música galega, non só dentro dos actos promovidos polo propio centro ourensano, os centros, como decía Carlos, as festividades, como decía Carlos, asociadas ao Día de Galicia, senón que tamén se expandiron e fixeron actividades noutros, pois, no Teatro do Pueblo, no Teatro da Máscara, outros contextos teatrais de espacios que eran, pois, incluso de, como innovadores, pois, teatro innovador para a época. Entón, fixeron unha difusión moi importante do patrimonio musical popular galego fora do que sería o núcleo galego de Bos Aires. E tamén gravaron CD, gravaron discos, perdón, participaron na radio, incluso saen na banda sonora dunha película que fai a banda sonora Maiztegui e a coral esta Terranosa participa na súa banda. Pero sí que é certo que como coral dentro do Centro Galego de Bos Aires, este dos anos 70, da década dos 70, sería como máis importante. De feito, unha das actividades que temos registradas e que fixo esta coral foi a grabación dun disco de vinilo na que se gravaron algunha das obras de Maiztegui, tamén se vinculou aí un pouco nesa versión. E ese sería un pouco así a vinculación coral dos corais. Pero teñamos, mencionei varias vinculacións máis. Por exemplo, os persoeiros, que tamén enlazamos co que dixo o Villanueva antes, por exemplo, Baligai, esa relación que tivo cos persoeiros ou a xente da cultura. No caso de García Picos, desde o principio, incluíse na sociedade argentina, sempre mantendo a relación cos galegos emigrados, pero bueno,
por exemplo, dos compositores galegos fixeron a súa vida, tampouco mantiven esas relacións, e teñen moitos puntos en común desos persoeiros que fomos atopando. Eu vou ir poñendo uns debuxos, non sei, caricaturas non, pero bueno, debuxos polo menos, chamamos de, que fixo Luis Seoane dos dous, que antes falamos de Luis Seoane, da importancia nesa colecta, do viaxe a París de García Picos. Pois, algúns puntos en común desos persoeiros, pois, neste caso, Luis Seoane, Díaz Pardo, temos moitos, verdade? Atopamos co tempo, sí, moitísimos. Sí, coinciden moitos, non? Díaz Pardo escoitaremos, ou se unha obra dedicada a Díaz Pardo, que se bocetos sonoros, e con Seoane, pois sí, esa vinculación está aí, ese primer artigo, un artigo que estaba sen saber que o escribira e que foi Neira Vilas que nos dá o dato, ¿no?, de que fora Seoane, que era precisamente ese que comentaba, ¿no?, no que se nota as esperanzas que poñen en García Picos, que estaba a punto de viaxar a París. Que viaxa a París e que volve, xa era vanguarda, porque era un alumno discípulo de Fischer, un compositor pai de toda unha xeración de músicos arxentinos. Xa estaba na vanguarda cando voltou de París, estaba na vanguarda, digamos, máis agresiva, non? E iso facía polas tardes, a vez que dirixía coros, é curioso, esa dicotomía, é un pouco o que lle pasaba, porque dirixían coros e dirixían o que é coros co seu repertorio tradicional, repetindo os mesmos clichés, repetindo, era moi curioso, pero era, supoño, que unha forma de contribuir e de estar en contacto con toda esta xente, non? García Picos falaba moito do seu contacto, que tivo que ser moi breve, por cronoloxía, con Castelao. Nunca saberemos ata que punto el recordaba ou reformaba os seus recordos. Sí que tiveron contacto, sí que estiveron xuntos, sí que compartiron vivencias nese centro galego, nese centro Betanzos. Citaba antes, ¿no?, as palabras de Castelao, que tivo algo de conexión, ¿no?, co centro Betanzos de Bos Aires. Conexión con Neira Vilas tamén, a través dunhas cartas que se conservan, de cando os dous voltan a Galicia, ¿no? E comparten tamén unha cousa que lles pasou os que fixeron este viaxe, non? De nacer en Galicia, emigrar e voltar, non? Que é unha certa decepción, unha certa, non digamos amargura, pero sí que desilusión. Esa Galicia ideal que estaban esperando atopar non era exactamente tan ideal como a pensaban e vivían, non? No caso de Maiztegui pode sorprender un pouco esa vinculación tan estreita con toda a colectividade, a súa implicación, que foi unha implicación completamente que foi máis aló do personal. E quizáis que, bueno, Maiztegui tamén foi un músico que non, pois un pouco tamén, en certo modo, que non se quixo relacionar con, non se vinculou a ningún grupo musical de Bos Aires, sino que máis ben se vinculou sempre con intelectualidade de esquerdas da capital arxentina, intelectualidade de esquerdas que a súa vez estaba moi, tiña conexións con todo ese mundo do exilio e o mundo dos emigrantes galegos, parte deles. Xusto, o círculo de Maiztegui, que foi con personas como Moni Armelo, Frontini, bueno, outros nomes máis, todos eles tamén fixeran un contacto con Luis Seoane. Entón, volve esa figura clave de Luis Seoane que nos permite entender, sobre todo, a través dese maravilloso epistolario que temos digitalizado aquí na página do Consello da Cultura, esas redes e relacións que se establecen, que establece Maiztegui, pois eso, con Luis Seoane, con Isaac Díaz Pardo, con Fernández del Riego, con todos eles compartían uns momentos de ocio, pasaba temporadas nas súas casas, e creo que esa cercanía, esa amistade, influiu moito no recoñecemento que teñen da súa obra galeguista, que, como veremos máis adiante, pues, é considerado como un compositor galego, sí, galego máis. De feito, como mencionou Mariette, temos aquí esta diapositiva na que está o retrato de Maiztegui feito nas figuracións de Luis Seoane. Gustaríame mencionar como propio as verbas de Luis Seoane, que decía que a Maiztegui nos considerámolo un músico galego, aínda que houvese nacido nun dos estados arxentinos. Súa nai é de Vigo, e Maiztegui sinte fondamente no seu sangue a galeguidade, compoñendo en máis música galega.
téndose incorporado deste xeito á historia da cultura galega. Maiztegui viviu tempadas en Galicia, en Vigo, onde gozou da amistade dun grupo de intelectuais entre os Fernández del Riego, no Castro, na casa de Isaac Díaz Pardo, o que lembra miúdo, e tamén o seu gran amigo Marcial Suárez. Vemos adaptación de Maiztegui ese círculo de intelectual galegos, primeiro en Argentina, tamén a través da figura de Luis Ovane, e despois cando ven a Galicia, porque o propio Isaac Díaz Pardo, nunha entrevista que hai en Na Voz de Galicia, dice que Maiztegui o primeiro que fai cando chega a Galicia é poñerse en contacto con toda esa intelectualidade que quedara e que non decidiu exiliarse na toda a Guerra Civil. E imos agora volvendo ao coller o fío da Guerra Civil. Vamos facer un pequeno paréntesis porque tamén temos a voz de García Picos, unha pequena entrevista de radio, así non falamos todos nós, que falen como dixen antes os compositores. Temos un pequeno corte e un fragmento de entrevista de Radio Galega. Bueno, que contanto foi? Perdón, que se me lanzou antes. De Radio Galega, un programa 25 galegos, xa non titulábase, presentado por Antón de Santiago, e a data do programa é o 24 de abril do 88. Así que temos a Antón de Santiago entrevistando a García Picos. Fala neste caso, neste corte, se non me lembro mal, de París, a súa etapa en París, verdade? É cortiña, un minutinho nada máis, vale? Bueno, aquel contacto foi a través do atelier de composición da Escola Cantor, onde eu estudiaba a dirección de orquesta e orquestación. E dínese, eu iba por curiosidade, porque ademais ocurre unha cousa rara. Dario Miro tamén, ti ves ventos ao longe, veslo con outro prisma, ves a xente como se foran dioses, e de repente vas así en contra dos mal vestidos e ves que son como nós. Recordo que un gran compositor, creo que era Doty Lush, se oíches falar dele unha vez, que me regalou a súa segunda sinfonía a min, unha partitura de bolsillo, por suposto, e sempre dicía, bueno, yo non se vou hablar de música técnicamente, non vou hablar de que parte se divide unha fuga ou como se escribe o contrapunto, porque ustedes, vosotros sabéis máis que yo. Decía, vamos a hablar de música. E de repente pasaba un deso, unha obra dele, ese tipo daba consallo, veis isto que está aquí, pois isto é así, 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 a mí me costou tanto tempo, e así un vai aprender. Pois aquí, como digo, a mí faise ben peculiar polo menos poder escuitar a voz de certos compositores. Íbamos a ir agora mesmo coa Guerra Civil, dicíamos. Imos poñer aquí de fondo unha partitura autógrafa, perdoade que voltemos ao punto onde estábamos, un manuscrito de voz sola de unha obra de Maiztegui. Foi importante nos casos dos autores esa temática da Guerra Civil, sempre de trasfondo, na Guerra Civil española, desculpade, matizo porque Maiztegui ten esa peculiaridade, non? De que fixo tan boas migas, por decir algo, cos exiliados, ese republicanismo. A mí chame moita atención, o vas comentarte despois acerca desta obra, moita atención que lín que foi declarado artista non grato polo goberno español. O sea, hasta ese punto de implicación coa causa antifranquista, republicana, como me queramos chamar. Efectivamente, Maiztegui, con ese círculo de intelectuales cos que se relacionou en Buenos Aires, que eran artistas, abogados, demais, entra en contacto con todo ese mundo do exilio. Ademais, non só a través dele, senón tamén a través da súa faceta de compositor de cine e compositor de música teatral. Non hai que esquecer que neses mundos había moitos exiliados, tanto actores, actrices, dramaturgos. Entón, Maiztegui implicase dentro do primeiro momento en moitos actividades e movimentos antifascistas. Comprometidos co republicanismo e cos exiliados. Entón, unha das primeiras manifestacións que Maiztegui realiza a favor de implicación política, en certo modo, é esta composición, desta canción que tedes na imaxe, que é unha pequena canción para voz sola que se titula Cuando yo me muera, basada nun texto de García Lorca, e que formou parte dunha especie de dossier que se editou a posteriori de un homenaxe que se realizou en Buenos Aires e en Montevideo dos artistas e escritores da Argentina tras o asesinato
de García Lorca. Entonces, podemos considerar, é importante esta obra porque pode se considerar como unha das primeiras obras adicadas a Lorcas compostas por un compositor argentino. Ata fai unhos anos considerábase que fora Juan José Castro, un dos primeiros compositores que dedicou unha obra a Lorca, pero descubrimos que foi realmente esta pequena cancioncilla a primeira obra composta por un... En plena Guerra Civil, no ano 37. Claro, e esta participación pois, neste homenaxe, no que, por certo, tamén participan con algunhas aportacións, Luis Eoane, Maruja Mayo, Xaver Bóveda, Eduardo Blanco Amor... pois eso, outras actividades nas que, bueno, non me vou deter agora mencionadas todas, pero sí que é certo que fan que o nome artista non grato é algo máis un listado de artistas que se manifestaran a favor da República e que consideraban que non, polo goberno de Burgos que non podían. Sí, exacto, polos sublevados, sí. Que non eran ben recibidos en España, por así decirlo. Ainda que non se sabe ata que punto esta lista tuvo alguna repercusión, porque hai que pensar que a posteriori, Maitegui non tuvo ningún problema para asentarse e traballar pero, o sea, peculiar que, en España. Non sendo español, estivo tachado, que despois o mellor non tivo consecuencias, pero peculiar. E xa, a mí parece moi, moi interesante eso. No ano 37, en plena Guerra Civil, teres esos afoutes, esa entereza de manifestarse. E tamén García Pico estivo obras relacionadas. Sí, precisamente unha das súas estreas pois máis exitosas ali en Argentina é Rarra no ano 81 no Teatro Colón e pola Orquesta Filarmónica de Buenos Aires dirixida por Claudio Zorini. E o tema volveu a tocalo varias veces, marcou a súa infancia, marcou a ese home durante toda a vida o que viviu, non, naqueles anos. E o que viviu cando relataba ese campo de concentración que tiña ao lado de casa e esos recordos, non, que quedaron grabados. Unha desas obras é In Memoriam, poema elegíaco, e outra que se chama moi parecido, In Memoriam de unha lucha fratricida. Obras de diferentes momentos. No caso da primeira, In Memoriam, poema elegíaco, está dedicado aos mártires betanceiros do 36. Un grupo de persoas que foron asesinados, fusilados, xusto no momento do golpe militar, da sublevación, que foi moi breve en Betanzos, porque durou apenas uns días, e xa se convertiu en territorio ocupado. E tamén a única obra que deixou inacabada, Cantata para un pueblo heroico, un proxecto que non chegou a rematar, que parece que comezou no ano 73, e que levaría textos do poeta galego Lorenzo Varela. Está en máis obras, non? Estas son as principais nas que recorda unha e outra vez a Guerra Civil e o que supuxo para a súa familia. Que, por outra parte, hai momentos nos que recorda tamén a oportunidade que supuxo Buenos Aires, Argentina, naquel momento, non? Que, bueno, claro, hai que ver despois como discurre todo, como despois chega a dictadura argentina, García Picos foi detido, tiveron que intermediar, antes citaba Andrés Beade, creo que foi un dos intermediarios para que o sacaran dalí, foron o deter xusto nun ensaio de coro, bueno, unha vida moi dura, moi, moi difícil, non? E que tamén tivo moito que ver con que no ano 84 dixera marcho para Galicia, non? Pois voltamos outra vez, o que digo, sempre estamos fiando para diante e para atrás neste caso. Cando comentei antes, esa integración inmediata de García Picos na sociedade cultural bonaerense, integrouse nas asociacións de compositores, unha idea que logo trouxo de volta para Galicia, verdade? Sí, él cando marchou xusto no ano 57 a París, foi cando se produxo a fundación da Asociación de Jóvenes Compositores de la Argentina. Él nese momento estaba en París, mantivo durante un tempo esa estancia, volveu durante uns meses, volveu marchar para París, e cando voltou definitivamente nesa segunda etapa de Buenos Aires, non, no ano 64, máis ou menos cando se pode situar, pois aí xa se integrou nesa oportunidade, non, de participar con outros en composicións de vanguarda, en estreas, en poñer en común, en compartir, non? Ainda que os datos que temos sobre as estreas que se produciron dentro desta asociación no ano 73, 75,
A cuestión é que sí que pode ter unha certa relación, eu penso que sí, porque, claro, despois chega a Galicia e coñece, intégrase, porque é moi rápido integrándose, coñecendo, participando, a un grupo de xoves compositores, está aquí entre nós Margarita, testemunha deses primeiros anos, intégrase con un montón de compositores xóvenes e fundan a Asociación Galega de Compositores no ano 87. Con moita diferencia de idade, era como o pai, hai unha foto na que vemos a un señor maior con pelo blanco, que García Picos, a un montón de rapaces moi novos. Pereiro, Vara... Exacto. Sí, a famosa foto fundacional, sí. Sí, sí. Obviamente, el é probable que xa non tiña, quizáis, ou sí, enerxía tiña desbordante, pero obviamente confluíron as gañas que tiña de participar, de facer con alguén maior que tamén tiña moitas ganas e moita experiencia, non? Seguramente xa había ese xermolo antes entre eles e foi a chispa, quizáis, de... Probablemente. García Picos hai unha entrevista na que sí que fala de que él traía o encargo de crear aquí unha asociación. Unha cousa un pouco... Sí, sí, a ver, é genial recorrer como conta as cousas. Bueno, xa se escoita aí que era un gran contador de historias, non? Ata que punto, claro, nunca o saberemos. Por escrito non existe esa encarga e nunca saberemos se eso xa era unha intención desde que chegou o no ano 84. Un pouco esa sensación de ser o bardo, non? Maitegui tamén estivo integrado en varias asociacións. Na década dos 70 vinculouse ca Asociación Argentina de Compositores, pero que tamén o vincula un pouco co espírito de García Picos e que posteriormente, no ano 89, foi un dos que impulsou a creación da Asociación de Compositores Marplatenses en Mar del Plata, onde xa mencionei antes que estaba pasando os seus últimos anos de vida. Esta asociación tamén tiña un pouco ese espírito, non? De apoiar a todos esos novos compositores, jóvenes compositores, como Washington Castro, Guillermo Becerra, etc., para que as súas obras fosen coñecidas dentro da cidade de Mar del Plata. Vamos a hilar, non sei se facer agora un pequeno paréntesis aí de retomar, eu creo que vamos ben de tempo, máis ou menos. Unha pequena, porque mencionou no vídeo que tiñamos ao principio de Maitegui, mencionou o curso de música en Compostela, xa que estamos nesta cidade, pois imos falar un casi nada, porque además a min, fixo, ilusión, isto que te posa rebuscar información, porque o tema de Maitegui e de María e García Picos de Javi, non son meus, así que tiven que poñerme o día, a verdade. O que comenta en Música en Compostela, voltando os persoeiros comuns, ten unha carta con Luxeane, ten moitas, pero están transcritas na web do Consello da Cultura, que se pode consultar, comentando dese curso de Música en Compostela, que foi no ano 64, que tocou algo de Macías o Namorado, non? Pois tamén despois García Picos tivo unha pequena relación con Música en Compostela, non? Os dous tiveron outro punto en común máis por aí. Claro, final... bueno, Maitegui, na década dos 50, que tamén falaremos no seguinte, cando nos metamos un poquinho máis na súa obra, compuxo varias composicións con influencia da música galega. Chega a Galicia para el un despertar, coñecer in situ o que era a cultura galega, ese Macías o Namorado que mencionaba no vídeo, que compuxo no ano 54, coa colaboración de Ramón Cabanillas, Utero Pedaño e Lorenzo, logrou, bueno, el intentou ao longo de toda a súa vida de que fose estreada esa obra. Entón, no ano 64, logrou con un pequeno preestreno de varios de sete números, sí, claro, en versión de concerto, que foron levado a cabo pola profesora de Conchita Badía. Maitei conseguiu o compromiso dela para estrenalo, e estrenalo cos seus alumnos, cun gran éxito, como decía no vídeo, porque a ese estreno acudiron grandes personalidades, sí, como poeta Jorge Guillén, o propio Santiago Pardo, Dieste, etc. Creo que foi como un acontecemento importante, bueno, para él e tamén para a música galega. Sempre cos galegos. Efectivamente. E tamén tivo relación un pouquiño, me parece, tamén García Picos. Sí, sí, sí. García Picos falaba antes de que o seu primeiro instrumento foi o clarinete, herdado do seu pai, pero o segundo foi o piano. De feito, antes falabas de como coñecín a García Picos, el foi o meu primeiro profesor de piano. Eu puxen as mans casi por primeira vez na súa casa, no seu instrumento que me prestaba en ocasións para ensaiar. Eu marchaba a dar un paseo, eu quedaba ali na súa casa estudiando. E precisamente para piano foi no ano 94 cando recibiu unha encarga
para publicar en Cuadernos de Música en Compostela a súa obra Tocata Ecolóxica. Consérvanse, ademais, as cartas de Antonio Iglesias, o organizador dos cursos. Bueno, é moi curioso ver que non cambiou nada, a publicación de unha partitura segue sendo igual de complicada, vamos mal de plazos, cuidado. E despois, tamén é curioso que a estrela da obra iba a ser Manuel Carra, finalmente non puido ser, e foi un discípulo de Carra, que é Ángel Luidobro. Tamén foi unha feliz consecuencia, porque o ano seguinte, este propio pianista, Ángel Luidobro, fixo un concerto en Betanzos, donde fixo un recital monográfico de obra de García Picos, ¿no? con seis obras de García Picos, tres delas como estrela absoluta. Bien. Vamos a hilar, prometo que é a última vez que xa uso esa palabra, o de tirar do fío, ir enganchando. Falábamos de Macías o Namorado, que foi tocado nos fragmentos en Música en Compostela. Vamos a aproveitar, o máis importante, estamos aquí por culpa da música, non? Imos falar un pouquiño da música, a de García Picos a escoitaremos despois. Agora vamos poñer o fin como broche desta mesa. Escoitar música de Maitegui, xa que non a escoitaremos en directo, temos un pequeniño corte tamén de unha peza. Que nos podes contar desa linguaxe? Porque é bastante distinta un do outro, non? Volvemos un pouco o que exponía o profesor Villanueva de Baligai, que tira pois a modernidade, tira tal, contra Vide, que é un pouco máis tradicionalista, digamos, non? É no caso de Maitegui, máis ben creo que conxuga un pouco as dúas facetas. Maitegui, na súa composición musical, aínda que, bueno, principalmente coñecido por esa composición de bandas sonoras, na música de concerto, pois, temos varios, como digo eu, fragmentos identitarios, que lle chamo eu, que estaría a súa parte arxentina, na que compón, por unha parte, o estilo da generación do 80 argentina, que era unha música máis nacionalista, e outra, con influencias máis do grupo Renovación, que sería unha música máis europeísta, con influencia do neoclasicismo. Tamén ten outro grupo de obras musicais que están moi influenciadas, bueno, pola tendencia neoclásica en xeral, por un fadrado, e outro grupo de... O sea, sin ninguna connotación identitaria, por así decirlo. E despois xa estaría todo o grupo de obras hispanistas, que serían obras con influencia da música española, pois ten unha obra homenaje aos violinistas españoles, unhas canciones españolas al estilo de romancero español, e todo ese grupo de obras galegas, que para min constituen como a marca diferencial deste compositor, porque un compositor argentino que compón música académica galega nunha época na que non, quizás, bueno, non estaba en tanto auxe. Esta cantata Macías o Namorado é unha obra única no seu tempo, no ano 54, é unha mezcla dun cantata, oratorio, ten ballet, ten un pouco de todo aí concentrado, e incluso no ano 56 a editorial Galaxia chega a publicar un pequeno vídeo musical cos textos e algunhas das súas partituras manuscritas, pero tamén ten unhos preludios galegos para piano que van a ser, que, bueno, despois vou sí, temos aquí, temos aquí a partitura na direita, manuscrita. Algúnas cancións, con textos de Rosalía de Castro e con textos de Celso Emilio Ferreiro, algúnas delas participan no Festival da Canción de Pontevedra. E incluso na década dos 70 compón a música para un cartel de Cego, que é un proxecto que Isaac Díaz Pardo e, xunto, neste caso, a Celso Emilio Ferreiro, que é un proxecto de recuperación do Cantar de Cego, e fan un Paco Pixiña, se titula. E, ademais, incluso nas últimas épocas, no ano 96, que compuxo a súa última obra, e precisamente tamén unha obra de temática galega, que serían os seis poemas galegos de Federico García Lorca, que, de feito, foron estreados neste mesmo salón unhos meses antes de... Tiña apuntado, sí, no 12 de abril do 96, aquí no Concello, cando estaba de presidente Figueira Valverde, de coordinador da sección de música Castromil, se non me equivoco, Ramón Castromil, el mismo piano dos últimos concertos, non foi o último, me parece. Sí, foi o último, porque ao mes seguinte faleceu. Exacto, coa soprano Marta Castro teño. Efectivamente. Dentro desa obra, por escoitar agora un poquinho, teríamos esos preludios galegos, nos que tamén amosa un pouco esa vinculación contra a intelectualidade galega, xa que adica cada un dos preludios a persoas, bueno, en primer lugar, familiares, algúns músicos cercanos a él, pero sobre todo destacan a dedicatoria que fai a Isaac Díaz Pardo e a Mimín, a Pazandrago,
Bueno, por escoitar un poquinho como, sí. como se dá o preludio. Ilamos que está adicada, como pon allá abaixo, a Díaz Pardo, o poema, o preludio, perdón, número 6. Que é un prego a unha lingua circunpositiva que, neste caso, pues, combina un poquinho unha música máis bueno, de influencia neoclásica con tensións sonoras, disonancias polo medio e tamén algunhas leves referencias á música galega, á música popular nas súas melodías. Despois hilaremos, de verdade que é a última vez, coa obra que se vai estrenar hoxe, fago así polo piano, que tamén está adicada a Díaz Pardo, outro punto de conexión máis. E xa me cano, deixo aquí un poquinho menos de 2 minutiños. Atención que menciona nunha entrevista Maiztegui, ademais falando xusto desta obra, me parece. Di el das súas cancións sin niño e que pasa alrededor de min, que a súa actitud como compositor é expresar a súa gestión da música gallega, en este caso tamén en os preludios gallegos, este un deles, pero nunca hacer folclore. Desta forma, pone de exemplo, pon el mesmo, sin niño, donde hai como un alalá popular, pero sin ser un alalá, non? Que tamén ten a súa opinión especial, persoal, do tema do folclore, non? De como acercarse, pero sen caer... Non nos deixou moitos textos García Picos, pero cando falaba claro, non? Sí, sí. Hai un texto no que fala do folclore, fala de que non descarta o uso do folclore, pero que rechaza a cita directa por asociar as formas de pensar e crear propias do século XIX. Xa non do XX, do XIX. Mostrase partidario de usar o folclore, pero mediante desenvolvementos actuais que supoñan mirar hacia adiante e non hacia atrás. Claro, isto entronca, enlaza moito con ese exemplo, ¿no? de Baligai, ¿no? En certo modo, con un nacionalismo musical galego que se desenvolveu durante a segunda metade do século XX e principios do XXI, non? A cita directa está casi desaparecida. No caso de García Picos, nin directa nin indirecta. Di isto, pero despois non o usa. Incluso hai un canto do Arrieiro, eu sigo buscando, non atopo a referencia exacta. Sí que parece o xiro, sí que parece a interválica dunha canción popular, pero non aparece, non. É dicir, é algo recreado por él. O seu estilo, eu non me atrevo a etiquetalo. O que fixen cando estudiei foi separalo polas etapas nas que viviu e por esas influencias que recibiu. Por exemplo, unha primeira etapa con Jacobo Fischer como gran influencia ata que marcha a París, despois Pierre Bismarck ali en París, que influe moito nel, a partitura que antes podíamos observar, que era Cindy, que pertence a esa etapa máis rabiosamente vanguardista, donde efectos, donde todo funciona dunha maneira bastante
agresiva incluso, non? E despois, así como características xerais, o uso moi, moi frecuente da disonancia, que chega incluso a convertirse nun elemento protagonista, pero que non quita que en outros momentos colla outro camiño compositivo. Eu poño o exemplo normalmente dunha obra moi, moi especial, que é o Concerto para trompeta e orquesta, que él definía como unha obra moi melodiosa e contemporánea, pero sin disonancias. É dicir, bueno, é bastante complexo, non? Si, cita, igual que casi calquer compositor do século XX-XXI, a esa trinidade, falla Bartók Stravinsky como influencias, pero él, sobre todo en Betanzos, nesta última etapa, a que pertence estas obras que escoitaremos hoxe, unha etapa na que volve sobre as influencias e onde vai cambiando e evolucionando dentro dun estilo moi, moi persoal. Pois, eu creo que ata aquí xa falamos bastante dos puntos en común destes seus autores. Facemos un pequeno descansiño e despois temos a presentación da partitura, da publicación, e dúas sobriñas que tocaremos da partitura. Moitas gracias.